Bueno, temos a sorte de ter con nós a Jaime Otero Páramo, de 38 anos, e que é un dos impulsores da Estación Agroecolóxica de Vieiro. Este proxecto está enmarcado dentro dun proxecto nacional que se chama Spain Culinary Village e que pretende poñer de relevo o patrimonio gastronómico de cada unha das vilas. E nós, para aquí, para Viveiro, creamos o proxecto propio de ADN gastronómico de Viveiro. E dentro dese proxecto estamos a realizar unha serie de entrevistas onde recollemos, por un lado, as persoas que teñen coñecido outro viveiro de antano e outro viveiro que tiña unha riqueza gastronómica, e tamén, por outro lado, e polo cal ti estás aquí sentado, para compartir un pouco eses que nos estades aportando no futuro gastronómico de Viveiro, que é presente, pero vamos a abordar aí unha serie de preguntas para ver como sería cociñar ese futuro gastronómico para Viveiro. Comezo con dúas preguntas rápidas, Xaime. Se dixeras ti que dous ingredientes imprescindibles serían ou farían falla para ese cociñar o futuro, ingredientes de forma simbólica ou de forma tangible, o que tú creas oportuno. Dous, hai moitos, pero dous sería un o encete e outro o aguacate. O primeiro, dixécheo, Encete. e que é eso? O encete é unha planta originaria de África, máis concretamente da selva subtropical de Etiopía, e é unha planta, bueno, que descubrín non fai moito tempo, quero dicir para min, e que creo que ten un potencial de cambiar o paradigma da alimentación en todo o litoral. Por qué? Porque ten ese poder. Porque é panificable, porque se pode sacar fariña, porque agronómicamente falando ten a capacidade de regenerar o territorio onde crece se se fai dunha forma apropiada, porque ten unha productividade extraordinaria e agronómicamente se adapta moi ben ás nosas condicións edafoclimáticas. E o aguacate? Por qué? E aguacate porque creo que é un produto que neste momento entrou como un dos selectos a nivel mundial, como un produto de consumo diario para a maioría das persoas que ten acceso a él, e creo que como compromiso de sostenibilidade as comunidades que teñan o potencial de producir un alimento que consumen van a estar máis perto de formar parte dun mundo mellor, unha saúde mellor, no? É un impacto tamén positivo na economía e no lugar onde se fai. No? Suxerente. Antes de continuar con estas dúas preguntas así rápidas, creo que me saltei un paso que no teu caso convén especificar ou compartir con quen nos poda estar vendo, e é o feito de que é a Estación Agroecolóxica de Vieiro. Bueno, digamos que a estación nace dun soño, non? De volver ao rural, de conectar cun estilo de vida ancestral, non tan distante, non? Simplemente volver ao espazo onde os nosos avós vivenciaron a súa existencia. E por outro lado, a estación quere ser un faro de oportunidades no territorio rural. Na estación nos levamos a cabo unha serie de prácticas agroecolóxicas que como obxectivo é demostrar ou facer campos demostrativos de técnicas de produción sostibles e regenerativas. Co cal está moi vencellado a ese cociñar o futuro, non? E que dirías que ten Viveiro para como lugar idóneo ou non idóneo para cociñar ese futuro? Bueno, Viveiro, ao igual que moitos pequenos microclimas do cual formamos parte, non? Da cornisa cantábrica e o litoral tamén atlántico
somos privilexiados por unhas condicións naturales, macronaturales de agua, despois a configuración xeográfica tamén, no caso de Viveiro é un caso particular, despois geológicamente tamén temos unhas condicións moi curiosas porque temos unha diversidade mineral moi rica, e todo isto fai que as condicións edafolóxicas, que son as que ao final van crear que un paisaxe vegetal se desarrolle dunha determinada forma, fan con que Viveiro sexa un punto moi especial, non? Temos un clima moi ameno, temos un equilibrio entre horas de sol e agua, temos a influencia do mar, non? Estamos colocados nun nicho que ten un potencial brutal e que, na miña opinión, está moi subdesarrollado. Agora ímonos meter nunha parte que demos en titular produtos ou alimentos, como xa dixeche dous, casi vou facer unha mistura entre o que nos aportaron persoas como Ignacio ou como Carlos, de cales eran esos alimentos, ou en este caso, sobre todo, froitas, que tiñamos no val de todo o Viveiro, val do Naseiro, val de Landrove, ou val do Landro, como lle queiramos chamar, e ti apuntache a dous alimentos novos, non? Por así dicirlo. Non convencionais. Como hibridan? Ou que posibilidades hai de hibridación ou de misturar esa recuperación dos alimentos vellos ou perdidos con estes alimentos que podemos traer de outras latitudes? Básicamente, un dos grandes soños da estación e do noso traballo é preencher todo o calendario con froitas de tempada, non? E eu penso que hai unha conjugación perfecta nese sentido, porque se antigamente nos tiñamos mazá desde junio, julio, hasta febreiro probablemente, peras, cereixas, uvas, etc., non? Todas aqueles froitos máis comuns. Hoxe, co coñecemento e a facilidade de probar e cultivar especies de outros lugares que teñen condicións climáticas parecidas, nós sabemos a día de hoxe que podemos chegar a alcanzar cifras absurdas de abundancia, de diversidade de alimentos, non? Entón, penso que coñer todo o que xa tiñamos, resgatalo e traelo de novo ao diario, digamos, ao consumo diario e ao mercado, e complementar co de fora e camiñar para un futuro máis rico, non? Un futuro máis abundante, máis diverso, e penso que iso a todo o mundo lle debería gustar. Total. Vou tamén improvisar con unha nova pregunta arredor do alimento, porque falamos sempre de alimento e parece que só falamos de alimento para a especie humana, non? Como amplía ese horizonte ou esa liña de pensamento a estación arredor do alimento, a estación agroecolóxica? Sí, o concepto de alimento é un concepto moi amplio, non se limita a nosa especie. Digamos que o alimento é unha forma de relación metabólica e que toda a vida no planeta se relaciona a través de interaccións metabólicas, non? Canta máis capacidade metabólica ten un paisaxe, máis riqueza e máis abundancia vai ter esa paisaxe, non? E iso se traduce en cantidade de alimento que hai global para todos os seres que participan nese ecosistema. Non sei se a tua cuestión iba por aí. E falando neso, eu creo que nós, volvendo un pouco a dúas cuestións, ou unha cuestión anterior, creo que nós temos a gran sorte de estar nun lugar tan privilegiado onde a terra e o mar se fusionan e onde temos acceso non só a unha diversidade brutal de alimento terrestre, no que se pode falar en vegetais, que se pode falar en frutas,
pero tamén se pode falar en fungos, en semillas, en produtos de árboles, e caza, non? Porque canto máis alimento haxa nun ecosistema sano e natural, máis animales vai haber e máis carne vai haber para aqueles que lles guste comer carne, como eu. E por outro lado temos o mar, que é un sitio onde obviamente nós temos un traballo non grande feito nun proceso extractivista, pero que tamén coa mesma visión que teño da terra, teño do mar, creo que podemos facer unha xestión moito máis sostenible, moito máis intelixente e achegarnos a produtos como as algas, non? Que temos un potencial brutal e son contadas cunha mão as empresas que hai a nivel nacional e o consumo é minoritario ou inexistente. A día de hoxe vas a un supermercado en Viveiro e é difícil encontrar unha alga local cando temos as praias e os fondos da ría inundados de pastos maravillosos de algas con propiedades nutricionales. Non, hoxe tive a oportunidade de conversar un pouco, é un tema que me interesa moitísimo e creo que, bueno, esa é unha das grandes vantaxes da nosa posición geográfica, non? De estar aí na fronteira. Propiedades nutricionais e incluso organolépticas. Todo. Xusto as algas que temos a sorte de que se dan máis nesta cornisa cantábrica galega son as que para min son unha delicia, que é a alga codium, a alga percebe, que só das augas batidas de aquí do Cantábrico. Esa, casi con calquer peixe fai un bo guiso si ou si. Voume pasar a outro abano logo, onde abordamos técnicas e ferramentas, non? Con outros persoeiros falamos máis ben de cales convén recuperar, pero eu ben sei que na estación facedes un manexo ben diferente, que tamén tedes ferramentas ben diferentes. Que técnicas dirías ti que introducides como novas no manexo da terra? Bueno, realmente moi novas ou innovación existe, pero é limitada. Básicamente apostamos por tecnoloxía low-tech, que chamaríamos, non? Ferramentas manuais, pero de moita calidad. E despois, claro, eso enfocado nunha escala máis familiar, personal, individual. Xa cando nos plantexamos proxectos a media escala para unha produción comercial, sí que facemos unha búsqueda por tecnoloxía adaptada de baixo peso, ou seja, o que sería maquinaria pequenina, de pouco peso, non? E aí, pois, existe inmensa oferta e desarrollo a nivel mundial, o que pasa que non é accesible, ou é cara, ou está un pouco escondida porque está en Suiza, ou en Japón, ou en China. Entón, é un traballo que estamos constantemente realizando, intentar coñecer, testar e desarrollar métodos agroecolóxicos, non? Que respeten o suelo, a compactación, a erosión e que cambien un pouco a forma como traballamos, non? Desde a tecnoloxía. Despois, desde a metodoloxía, hai un cambio brutal, non? Na mirada para o suelo non como un sustrato, e si como un constructo. É unha gran diferencia, non? Solemos decir que o suelo é o subproducto das interaccións de moitos seres vivos, raíces, fungos, bacterias e animais que interactúan e van construindo unha catedral cada vez que vai recibir e albergar máis vida, non? Entón, baixo ou por riba desta percepción, nós temos que buscar técnicas que respeten esa estrutura, esa forma, non? E esa é unha das bases. Despois, mirar para a fotosíntesis como un ben sagrado, como unha entidade en sí, como un valor que trae enerxía para os seres vivos en todo o seu global. Entón, esas dúas miradas, eu diría que son dúas das principais razóns polas cuales despois se desarrollan un conxunto de decisións como o desbroce selectivo, a non mecanización ou mobilización do solo excesiva ou moi espazada no tempo,
Outra das técnicas que tamén se utiliza moito é unha dinámica ou alta dinámica por actividade. Isto se traduce en plantar altísimas densidades e podar moito, talar moito, podar moito, triturar a veces, pero sobre todo estar constantemente alimentando a vida do suelo, non? E eso, pois, os resultados neste curto período que levamos traballando, que son apenas 5 anos, pois estamos vendo que os resultados son máxicos, maravillosos, non? E que se aplicásemos isto a nivel territorial no noso sector, é o soño con que Viveiro non só non amplía as fronteiras a toda a Mariña ou todo o litoral, incluso cantábrico, poderíamos transformarnos nun modelo global de como unha rexión pode non só autoabastecerse, sino importar produto e importar, sobre todo, metodoloxía, coñecemento e tecnoloxía aplicada á regeneración. E dentro desa tecnoloxía aplicada, eu pensei que tú incluso formas parte ou adicas tempo ao deseño desas ferramentas, non? Por axudar aí a que a xente poña un pouco máis en vista esas ferramentas que son tipo fouciño ou digo, que formato teñen esas ferramentas? Bueno, hai desde cousas moi clásicas, non? Como un fouciño, como unha tixeira, como unha serra, o que pasa que vamos buscar o mellor do mellor que existe polo mundo, non? E despois tamén hai outra serie de ferramentas como unha que nos conceptualizamos e que, digamos, gústame decir que inventei, pero na verdade que a reinventei, porque é algo xa moi antigo, seguro, e que foi olvidado, que lle chamamos a pluma. A pluma é unha ferramenta que nace da necesidade de adaptar ferramentas de incisión no suelo que sexan eficaces, non? Porque unha pala ou un pico ou unha azada poden ser prácticas, pero cando tú tes un suelo moi colonizado por plantas e raíces, é moi difícil incidir sin causar un gran disturbio ou un gran dano. Entón a pluma é unha especie de cuchillo pala que desarrollamos que nos está realmente axudando moito a facer unha práctica a escala humana, eficaz e respetuosa co suelo e con potencial de revolución individual, que son as que a mí me gustan, non? Que cada un coa súa pluma pode ter un impacto moi grande e poderíamos clasificala como unha low-tech, porque na verdade non consume enerxía fósil a non ser na súa produción, pero a partir de aí a vida útil é máis que compensatoria se é ben utilizada, non? Entón, bueno, aí temos un exemplo, por exemplo, sí. Falabas agora de revolución individual, non? Que casi donde pode ter o inicio todo tipo de revolución, pero para que se materialice en algo ten que ser revolución comunitaria. Vos, en parte, estades a ser actores principais, non? Dentro desa revolución que proxectades dende aquí. E agora metémonos nesa outra pata que en todo cambio social son as prácticas culturais ou comunitarias, non? Igual que antes era unha práctica comunitaria ir á sega, independentemente de que te levaras ben co veciño ou mal, pero había que ir a botar unha man. Ti como ves esa revolución comunitaria ou que é a túa experiencia de cara ao que está sementando nas mentes de outras persoas, tanto de aquí como de outros territorios, non? Sí, ou seja, para mí xa está acontecendo e non para. Pode dicir que nese corto período de difusión, non? Ou dispersión destas técnicas, coñecementos que tanto vamos practicando, aprendendo como divulgando dunha forma paralela e progresiva, pois vemos que por aquí e por alá, desde Cataluña, Andalucía a outras regiones de España, están surgindo individuos, familias, proxectos e colectivos que adoptan metodoloxías, técnicas, filosofía e están construindo xa unha paisaxe de abundancia. E como crees que poderíamos contribuir de algún modo, ou vos de forma máis directa,
nesa revolución máis localista ou máis de Viveiro, máis da Mariña, non? Porque Bueno, eu penso que este ano se deu un paso grande, digamos, que foi desarrollar unha forma de interacción social coas jornadas abertas, non? Donde as persoas poden vir á estación, vivenciar en 1 ou 2 horas o concepto, probar, falar, aclarar dúdas e cuestións, e penso que está resultando. E creo que é unha cuestión de tempo, porque agora o boca a boca, en canto 3 ou 4 proban e lles gusta, van falar. Cando a xente fala, as cousas ocurren. Non? Entón, creo que ese paso xa está dado. E cousas que se poidan facer, pois a ver, a nivel institucional e a nivel ayuntamientos, non? E entidades responsables pola xestión e ordenamento do territorio, pois a veces poderían ter unha achega a hora de facilitar procesos burocráticos, a hora de facilitar financiación ou dar apoio técnico ou financiero para que este tipo de proxectos poida ter unha base máis sólida, non? E non ter tantas preocupacións e ter que conseguir todo por traballo, non? Individual. total. A revolución para min sempre está no prato, non? O que poñemos no prato ao final condiciona moito de como pensamos ou fala moito de como pensamos, fala moito de cales son as nosas eleccións, de cal é o noso compromiso político, fala de moitas cousas, non? Que prato te imaginas tú aquí en Viveiro cando a mellor a estación agroecolóxica teña 10 ou 15 anos de percorrido, con esa mistura co mar que dicías, digo, fai ese exercicio de ensoñación. Non imagino un prato. Imagino un prato en que todos os días hai algo novo. E imagino un sitio onde mar e terra se fusionan de forma creativa, inspiradora e emocionante, non? E onde estamos rompendo constantemente os límites do coñecido por ter tanta diversidade que podemos sempre estar explorando novas combinacións, novos camiños, novos sabores, novas texturas, e penso que eso se podería transformar nun patrimonio, non? De calquer lugar, e aquí temos un potencial para ser parte, non? O eso. Porque a carta pode ser enorme. Enorme durante toda a época do ano, non? Sí, pode ser enorme. Como eres gran soñador, vamos tirar de aí, porque moitas veces hai que botar soños á mesa, ao prato, para que, como ben dixeche antes, se acaben materializando. Como te imaginas todo o Val de Viveiro? Como o soñas dentro de 15 anos? Si puidéramos, digamos que achegar esa visión agroecolóxica que promovedes dende a Estación Agroecolóxica de Viveiro. Imagino un lugar onde todos os habitantes que habiten e que pasen por aquí, sexan residentes ou foráneos, pois queden maravillados, non? Pola dimensión e a diversidade de seres que habitan este paisaxe, porque a vista salta o potencial de desarrollo natural que temos, ou polo menos para min, e imagino un lugar onde podemos ter árboles con 80-90 metros de orixen oceánico, ou de Oceanía, non? Como son eucaliptos que xa viven por aquí, e outros, podemos ter secuoias de Norteamérica, podemos ter plantas prácticamente de todo o planeta, coexistindo e conformando bosques de mega abundancia, que é o que nos chamamos. E para chegar a eso, a esa visión máis hercúlea de titáns, non? Habitando este valle que ten este potencial para recibilos,
Pois temos todo un proceso onde caben todas esas froitas, todas esas verduras, todos esses animais cos que cohabitamos a día de hoxe. E o que sei hoxe é que o camiño de producción e de cara a esa visión utópica é posible, porque sabemos como facelo, ou estamos empezando a descubrir como facelo, non? Por tanto, bueno, ojalá este soño se transforme en colectivo e entre todos podamos crear esa visión. Graciñas, Jaime, polo teu tempo, por ter elixido Viveiro e Vieiro a vir a sementar este fío de esperanza, e ledo poder terte preto e poder seguir aprendendo ao teu carón. Así que graciñas sempre polo teu tempo, pola túa xenerosidade e tamén polo teu soñar. Gracias. Penso que o Viveiro que me escolleu a mí. Por qué? Non sei, así o sinto. Ajá. Como que hai moita xente que vai polo mundo buscando onde parar, onde ir, e eu sempre souben que era aquí. Como se xa me viña ese dado, non? E eu creo que en parte é porque sinto que este lugar ten algo que... Eu teño algo que facer neste lugar. Graciñas, Jaime.